Huracán Porriño o su servicio desde 1974. Disponimos de mayor gama de neumáticos y llantas o mayor precio. Descontos de hasta un 50% en mecánica, pastillas, aceites, embragues e amortiguadores. Situado en la estrada Atios Porriño, preto da gasolineira. Huracán o seu taller de toda vida. 986-330001. Bueno, pues aquí estamos a apoyando o partido. As cámaras aí, achegándose ao terreo do Lourambal. Estaba perdendo Porriño 0-1. Nervos nos xogadores, na directiva. O agasallo que estaba preparado por parte de Esteban Cidanes, que estaba dicindo que era un maracanazo. Estábamos todos nervosos. O Porriño nunha acababa o ascenso nese intre. Aí está Rubio, preocupado, cara preocupadísima. Como cambia a cousa logo, Caledicia que se viviu, porque non asistíamos a ele. Este é o banquillo do San Martín. Que dar as gracias ás casas comerciais que fan posible que non asistíamos aquí en cada campo da autonómica, da preferente e tamén da terceira regional e segunda, porque non, sábados e domingos pola mañá seguimos traendo imágenes para todos vostedes en Minuto 91, pouco a pouco levándolle o noso fútbol por todo o mundo. Non só se pode ver aquí, saben que isto en calquer parte do mundo están disfrutando do noso programa Minuto 91. Estas son as imágenes, aí, cerca, estamos dentro do terreo de xogo casi. O colexiado do encontro, botándonos unha ollada tamén, dicindo que non podíamos entrar moito dentro do terreo de xogo. Pero captamos estas imágenes, era o principio do encontro, xa o Porriño perdía 0-1, ese era o aspecto que tiña Lourambal. Este é o gol do empate. Vamos a ver ese momento porque este vale o ascenso do Porriño. Robert tira. Este é o gol do ascenso de Robert. Aí está o gol de penalti. E o público en xeral, aí están os xogadores na bancada. E xa está a grada completa. A Leticia en Lourambal. E cambiamos a color. O directivo, o boleto. Onte foi unha tarde de Leticia. Tamén foi Leticia para as arcas do clube, a mellor entrada. E nos traemos o mellor da noticia. Acaba de ser expulsado o xogador do San Martín. Escoiten as súas verbas. Acaba de expulsar, que pasou nesa xogada? A ver, que pedían penalti igual os do Porriño, que pasou? Nos pensamos que pitou penalti por mano, pero obviamente le dio el de su mismo equipo y... Yo la verdad es que solo le dije... Entonces, ¿por qué dio expulsión? Yo fui... Le dije únicamente esto, no le falta respeto para nada. Le dije, Arby, le das de su mismo equipo con la mano. Y la verdad es que en mi vida me pasó esto. Mira que me expulsaron dos veces. Y puede que sí, es así, pero hoy la verdad es que solo dije eso. Vas enfadado, claro. No lo entiendo. Bueno, pues nos vamos ahora a quitarle pues o mérito do ascenso o Porriño Industrial con esta expulsión, pero... O rapaz falou para Minuto 91 e nos aí estamos. Poñendo micro os protagonistas. Él tamén era protagonista. Últimos instantes do partido. Estaba o encontro empatado. Porriño aínda non estaba ascendido porque non chegaban as novas de outros campos de fútbol. Cousa que aconteceu e que pasará dentro dos intres. Estos son os últimos momentos do partido. Aí intentando marcar o segundo tanto que entonces sí que xa lle daba o ascenso matemáticamente. Faltaban dous puntos. Son os últimos instantes, Minuto 91 trae estas imágenes. Aquí están os máis xóvenes tamén, que achegáronse o Lourambal, dende arriba as nosas cámaras, os nosos compañeros tamén gravaban dende arriba. Estaba Cristian Mayo, Elizabeth Gómez tamén, colaborando para que todo fose unha festa. A mellor entrada de Lourambal, xa ven vostedes, o público remato o encontro, e claro, vamos a por os protagonistas, a pé de campo. Cristian! Ahí estaban levantando a Rubio. Las lágrimas. Y a nosa sintonía acompañando esta Leticia, este momento mágico. Porriño é de preferente. Imágenes de Minuto 91. Vivimos o primeiro ascenso no noso canle.
do fútbol, no canle deportivo, pero chegarán máis ascensos, aí estaremos nos próximos, a ver se temos os ascensos do Bahía, do Caselas, do Areas. Queremos vivir esses ascensos para mostrarles ao mundo inteiro que aquí fabrícase bo fútbol. Rubio para nós, falando. Temos que esperar os outros resultados. O Porriño, ese que lle pasou? Hoxe non xogastes nada. Que pasou, Anto? Demasiada presión. Onde está a cena? Onde está a cena? Onde está a cena? É bueno. E agora queres quedar campeón, non? Que agora hai que seguir na Copa adiante, non? Porque é un torneo agora que é apetecible, non? Claro. O viña, non a boa. O delegado tamén, falando para Minuto 91. O ascenso, pero te vamos que esperar o resultado dos outros equipos, eh? Bueno, o importante era conseguirlo, ahora. O objetivo cumprido, se non era hoxe, era outro día, pero bueno, mellor que fora conseguido na casa. O buete los deberes feitos, non? Exactamente, agora o partido, bueno, por lo menos xa... Non llevamos a piñar ninguna pega ao partido de hoxe, non? Porque non é para recordar, non? Non, por isso, o objetivo era importante, bueno, ahora, eso se está conseguido, que era o principal. Demasiada presión tiñan os jugadores, non? Sí, normal, canto antes conseguir o mellor, a mena casa, todo demais, bueno, todo influye pa máis nervios, máis tensión. Tiña que ser un partido así sempre para as arcas do club, non a gran entrada hoxe aquí, non? Eu creo que a mellor do ano, non? No, xa non recordo, facía moito tempo, diga que estas estelas de daños en moitos sitios. Home, non estamos onde vamos a anunciar por aí, eh? Facía moito tempo que non había tanta xente no Lampar, así de a gusto. Pois viña, nora boa. Vale, gracias. Minuto 91, Cruz, un gran traballo. Isto é o que vostedes van disfrutar. Seguimos os xogadores e temos unha instantánea fermosísima hora. Un dos xogadores, a súa familia. Ali vámonos ca cámara. Ese instante non hai que perdelo. O símbolo de triunfo por parte dos seus familiares. Aí está, alzando o dedo. Entramos no vestuario, pero tivemos que marchar, porque o champán es comenzaba xa a facer estragos, e claro, as cámaras había que reservarlas pa noite. Este é o vestuario do Porriño, Ledicia, o ascenso. Aí está, minuto 91, entrando dentro. Sí, a verdade é que fomos a pola vitória, intentar gañar xa, sacar un sostenso de diante, complicou-se bastante o partido, tivemos moitas dificultades, o terreno de xogo, a verdade é que está impracticable para nós, principalmente polo modelo de xogo que temos, e a verdade é que logo, en breve por fora, non tivemos un resultado final, que perderamos o resto de equipos, e bueno, estendemos. Pois así falaba, losada para nós, na máis rematar o encontro, sacámoslo do vestuario, porque se estaba mollando, como dicía un amigo meu, de lo lindo. Ahora, escoitamos un poquinho máis. Fixemos sacar algo, a verdade que o partido foi moi malo, creo que por ambas partes fixemos nada para o normal. O normal era o empate, foi o máis xusto, bueno, bendito os resultados dos demais, ¿no? Que nos favoreceron para lograr o ascenso. Agora vais xogar con máis comodidade na Copa? Eu creo que vamos xogar máis comodidade xa en líneas xerais, porque era un xa moi marcado desde o principio do ano por todo o mundo que nos rodea, directiva... Sí, pero o ascenso xa está calado, agora quero dicir a Copa, que é un torneo aí que é bonito, non? Sí, pois por iso mesmo que se decía, xa que sacamos esa presión que tiñamos de arriba, e creo que a partir de agora creo que nos vamos sentir moito máis cómodos xa xogando, creo que non vamos ter esa presión, creo que, pois se perdemos, e gañamos, xa temos a solución, a verdade que a Copa é algo que fa ilusión, aí dentro do grupo gustalle bastante, bueno, iremos a por iso, e intentar pasar máis rondas posibles, evidentemente. Ademais, é bo porque hai equipos xa da preferente. Sí, xa hai equipos da preferente, a verdade que nos toca un lado cuadro... Bueno, pois xa sabe Losada que en caso de pasar a seguinte ronda, tocaralle o Areas ou Unión Deportiva que se van a enfrontar na Copa. Nos xa saben que estamos dando a Copa Diputación 2013 en minuto 91. Démoslle o Nieto Porriño, démoslle o Alerta Oiense, informaremoslles da vindira semana que partido daremos. Lembrarlles tamén os marcadores agora da Preferente para rematar esta reportaxe en Lourambal. Na Preferente, a vitoria agónica do Pontellas 4-3 ante o Verín. Marcaron Hugo, Jonás, Comis, Berto, Unai, Zurdo e David. Gañou o Ribadumia Unión Deportivo Atios. Marcou Changui dous tantos. Antes de sair cara a Ribadumia, lles informen a Unión Deportivo Atios que tiveran cuidado co ex deportivista e marcou dous tantos. Victoria apabullante do Arousa, o Grove, 8-1. Increíble, pois 8-1
cunha das mellores entradas na lomba. Hugo, Óscar, Martín, Iago, Adrián foron os goleadores. Porto Novo 1, Areas 1, Álex e David. Xogou con 10 o Porto Novo tras a expulsión de Martín. Gondomar 1, Sanxenxo 3, voltou de novo a perder nas gallandas ao Gondomar. Luchi, Toni, Nel e Curri. Non este servidor, é o xogador do Sanxenxo, de Óscar García, o seu adestrador, que voltou a gañar. Estradense 0, Choco 2, Chus, marcou os dous tantos. E no derbi, xogado en Pontevedra, o derbi do Lérez, gañou Pontevedra B 1-0 o Marín. Pois así, estes resultados, o Porriño é de preferente, estará con estes equipos que agora acabamos de nomear. Parabéns! Sí, todos os peregrinos o coñecen, porque a súa parada obrigatoria no camiño a Santiago. Sexa Xacobe ou non, os peregrinos paran todos no Simplicio. Por algo será. Simplicio, bocatería, cafetería. Entres por donde entres, sempre estarás en Simplicio. Entras por Rúa Mercado ou por Rúa Ramón González do Porriño. Aberto de luns a sábado dende as 7:30 da mañá e os domingos e festivos dende as 9. O Simplicio, a bocatería, cafetería, con noso fútbol.